Hoxe non é un día común neste teatro. Hoxe contaremos unha realidade. Unha realidade que ninguén pode ver. Hoxe falaremos dun mundo onde as maletas non só conteñen roupa e obxectos materiais, senón tamén soños e as emocións das persoas. Hoxe ides coñecer a historia dos porteadores da bagaxe, os encargados de manter o equilibrio mundial das emocións. Son dous entes que vagan polo mundo, sempre atentas ás maletas que precisan ser recollidas. Maletas que nos rodean e que parecen extraviadas, pero non. Cada maleta ten a súa propia historia. Algúnas están cheas de soños de aventura, outras rebosan tristura. Pero as porteadoras sempre tratan a todas con cuidado e respecto, sabendo que levan consigo emocións dos seus donos. Menuda responsabilidade. Eso sí, eles saben que cando as devolven ao mundo das bagaxes, cada emoción atopará o seu lugar e cada soño a súa realización. E hoxe é o último día do seu traballo. Hoxe, a derradeira maleta que contén todos os vosos desexos será depositada no mundo das bagaxes. Velaí está.